Baba sucuk olsun.
estar hoxe acompañándonos aquí. Agradecer aos concelleiros, a todos vostedes por acompañarnos neste concerto. Este concerto estaba previsto xa no 2019, pero pasou o que pasou e obviamente non se pudo facer. Eu quería realizarlo sí ou sí agora antes de que rematara este curso porque a metade dos componentes do coro do instituto están en segundo de bacharelato e todo ten un principio e un fin. E xa remata unha etapa que comezaron alá en primeiro da ESO, que no primeiro momento estiveron con nos no coro. Quería despedirme porque é unha emoción única, tanto en actitude como en musicalmente. Sempre desde o primeiro momento estiveron traballando con nos no coro, participando en todas as actividades, tanto musicais como de outra índole, entón, bueno, votaremos moito de menos. Para rematar, este concerto vou facer un arranxiño que fixen eu cando me cabreei con ver os resultados da elección para Eurovisión, Terra, de Taixogueiras. Entón, inmediatamente, xa foi usado, pois o domingo pola mañana e vou facer un arranxo. E, bueno, saiu este arranxo a tres voces, que simplemente o que fixen foi coller o que fan elas no seu CD, para ponerlo no seu disco, que hai tres voces, pero unhas voces que están aí implícitas tamén. Hai instrumentos de percusión, que temos dous instrumentos de percusión máis unha pandereteira, dúas rapazas que son Silvia e Adela que van a ensaiar un poquinho, a mitad da peza, e un pequeno arranxo de piano. Quero presentar antes de que rematemos a participación os músicos que nos acompañan hoxe. Echedes que hubo percusión, que había agora en Terra e anteriormente tamén. Entón, temos a Carla e a Alejandro que nos están acompañando na percusión, despois sacaremos ao final da peza saudar. E tamén os nosos pianistas que se foron alternando durante o concerto, que son Andrea e tamén Joel, que despois irán a saudar. Terra de Taixogueiras. Ahem.